Chámome Matt McGinn, son do Reino Unido, teño 29 anos e estou a facer unha tese doutoral que trata sobre a identidade galega e fútbol. Empecé a falar galego finais do ano 2020, ou seja, en plena pandemia, non? Porque acababa de mudarme a Vigo, entón foi un xeito de irme instalando na miña nova cidade, non? E tamén un pouco polo meu traballo, que a miña tese doutoral, que trata dunha investigación de historia oral, entón tiña que entrevistar a xente, e claro que non quería pois obrigar a unha persoa a falar en castelán se sentía máis cómodo expresándose en galego. Entón, iso, as dúas cousas, non? Como vontade propia, pero tamén esa parte máis laboral, digamos. Penso nas veces nas que, por exemplo, empezo a falar con alguén que non coñezo, que non coñece a min tampouco, e a súa cara, cando un estranxeiro, un inglés, que non temos precisamente fama de ter don de linguas, non? Quedan alucinados, e iso para min é unha alegría enorme, non? Porque ao final é moi importante, creo eu, valorar o que tes dentro, non? O propio. E a lingua en Galicia é case o máis importante que hai. Entón, por iso, eu creo que é importantísimo pois fomentar e, sobre todo, falar o galego. No meu entorno, na miña familia, amigos e tal, non sei até que punto son conscientes de que a lingua galega existe. O sea, cando digo que vivo en Galicia, preguntan, pois, onde é? Entón, non hai no Reino Unido, polo menos, tanta consciencia de que existe o galego. Pero claro, cando explícolles en que consiste e tal, pois flipan, porque, lles parece moi importante, non? Facer ese esforzo para adaptarse á lingua do país no que estás. Pois aprender galego foi dos mellores cousas que fixen nunca. É increíble poder comunicar coa xente da terra, poder comunicar na súa lingua. Tampouco é tan difícil, xa partindo de outros idiomas parecidos, entón, facedio que é increíble.